Os diferentes gobernos do Estado español foron entregando durante os anos 90 os sectores estratégicos estatais ao grande capital privado, de forma paralela á integración económica na Unión Europea. Felipe González, máis sobre todo o goberno de José María Aznar, privatizaron para colocar en mans dos seus amigos empresas rendíveis como Endesa, Repsol, Argentaria, Tabacalera, Gas Natural ou SEAT. No caso de Telefónica, desfixéronse do 21% de accións do Estado. Hoxe, Telefónica obtén beneficios netos por valor de 3.200 millóns de euros. Como multinacional, forma parte da engranaxe imperialista que alicerza o proceso de concentración e centralización do capital. As políticas laborais que patrocina Telefónica son as do progresivo desmantelamento dos dereitos dos traballadores a través das reformas laborais que promulgan os seus secuaces políticos. A nivel interno, foi sustituindo ao longo dos anos o persoal propio por contratas que realizan traballos como mantemento e instalación, con condicións cada vez máis precarizadas. En Galiza, o persoal dependente destas contratas, Montelnor e Liteica, revelouse nunha folga de mes e medio contra unha fórmula que non garantía sequera o cumprimento do convenio, someténdoos a xornadas extenuantes e a unha precarización galopante. Subcontratacións en cadea de ata tres niveis, rendemento por puntos e penalizacións, atomización nunha multitude de pequenas empresas e masiva utilización de falsos autónomos. Este é o intrincado sistema dependente de Telefónica, que o grande capital pretende estender a outros sectores coa total complicidade das institucións. O que se denomina e que se conoce popularmente como destajo. Canto máis traballabas ou tiñas que traballar o máximo para primeiro asegurarte o salario do convenio, e despois, a partir de aí, todas as horas que foras facendo a máis, intentar asegurar que aqueles puntos, é dicir, aqueles traballos te deran un salario mínimamente digno. Sábados, domingos, hubo momentos de traballar incluso tres meses de descansar un domingo, no meu caso foi un deles. Entón, canto máis puntos faz, máis cobras, é un sistema que te vai collendo, sabes? Canto máis faz, máis cobras, máis che van. Entón, ao final, vas facendo horas... Tiñas que facer unha cantidad de puntos tal que era imposible de realizar esa carga de traballo en 8 horas que é o que nos exixe o noso convenio. A partir de aí o conflicto está garantido. É dicir, Liteica empeza a mandar, xa dende hai 2 anos para atrás, antes previos ao conflicto, empeza a mandar cartas de apercibimiento aos seus traballadores dicindolles que están por baixo da producción cando no convenio colectivo de aplicación non temos este concepto. Cada vez máis esforzo, máis horas para facer o mesmo traballo, as mesmas puntuacións. Tú cando ias á casa de algún cliente, eles pensabas que como tú traballas para Telefónica, que tiñas un sueldo da hostia, que nos si éramos uns privilexiados, cando realmente non era así, porque nos non traballamos para Telefónica, éramos unha subcontrata. O tema dos convenios non se respetaba en absoluto. A xente facía 8, 9, 10 horas, traballaba sábados, domingos, había que cumprir unha producción, un objetivo que marcaba a empresa, e había que facelo. Entón, pois, había que traballar as horas que fixera falta. Ao final, todo iso iba pedindo cada vez unha producción maior que consistía en traballar moitas máis horas das que están establecidas legalmente para eles gañar máis cartos, mentras que a nos nos baixaban sempre o sueldo, porque esas producións eran imposible conseguilas. E o cando lle explicaba realmente o que nos pasaba, que tiñamos que pagarnos o gasoil, tiñamos que pagarnos a comida, que se eu iba a túa casa 2 veces antes dun mes, a segunda iba gratis porque non me pagaban. Entón, claro, a xente empezaba a darse conta de que realmente nos non tiñamos un bo traballo. Ninguna empresa colaboradora lle plantou cara a Telefónica. Entón, que facía a empresa? Telefónica lle baixaba. Que facía a empresa? Baixaba o traballador. Que seguía baixando? Seguía baixando. Entón, era insustituible. Últimamente, que che pasaba? Non cubría nin os costes, malamente. A folga do 8 de abril polos 2 despedimentos en Liteica estendeuse o 14 a toda Galiza nunha convocatoria realizada en solitario pola CIGA e que moi pronto logrou mobilizar todo o sector durante semanas. Unha folga a que non se sumaron Comisións Obreiras nin UGT. As asembleas nas diferentes comarcas eran unánimes na decisión. Había que deter esa dinámica asfixiante. En Galiza, o día 1 de abril, se reúnen todos os delegados de Liteica, as subcontratas Montelnor e demais subcontratas de Vigo, e se decide plantexar unha folga que empece o día 14 de abril, pero baixo 3 premisas que non ten nada que ver
co o que o plantexamento de a nivel estatal. Primeiro eliminar a subcontratación, como mínimo ao primeiro grau. É dicir, nós o que pretendíamos era que todo o persoal que prestara servizos para Movistar que o fixera como moito nun nivel de subcontratación, nun único nivel de subcontratación. É dicir, que as únicas empresas que poderían ter persoal traballando no sector serían, a parte da propia Movistar, ese primeiro nivel de subcontratación, que serían, concretamente na Galiza, son Liteica e Montelnor. Esa é a primeira reivindicación. A segunda, que ese persoal teña dereito de subrogación. É dicir, se polas necesidades ou os caprichos de Movistar nun momento determinado decide prescindir de unha ou de outra, a empresa que veña a sustituíla na prestación de servizos, que teña que subrogar obligatoriamente a ese persoal. E sobre todo, que o marco legal, o convenio colectivo de referencia sexan os convenios provinciais de sector, é dicir, os convenios provinciais de siderometal, non? Ao mesmo tempo, nós, como representantes sindicais, o que nos comprometíamos era a ir avanzando neses convenios, levando nas plataformas que presentamos cando se abren as mesas de negociación, esas mesmas reivindicacións. Eu nunca había participado nunha folga, era a primeira vez. Para min, o que se demostrou foi a unión que tuvemos os compañeiros. En algo que, como sempre andamos solos e nunca coincidimos, para nós foi, por decilo, espectacular a unión que tiñamos. Tiñamos na mesma empresa xente desplazada que prácticamente nin a coñecías. O sea, sabías que ese fulano traballaba naquela zona e que se chamaba tal, pero moitas veces non lle poñías nin cara. Vale. Realmente, pues, se viu de moito. Decidiuse que era un bon momento para secundar a folga tamén dende Lugo, defendendo tamén os mesmos motivos que tiñen en Coruña polos dous despedimentos que houve e a maiores, tamén para reivindicar o incumplimento sistemático do convenio colectivo de Lugo, en concreto. Realmente as reivindicacións eran as mesmas que os compañeiros de Coruña ou Pontevedra. Entón, como digo, ao cabo de 10 días sobre o 14 de abril, aquí decidiuse por maioría secundar a folga. A folga triunfa no sector, pero confronta cos tentáculos de Telefónica a todos os níveis. Os medios de comunicación tentan silenciar todo o posible conflito para reducir a incidencia da loita. Aparecen, ademais, grupos de esquirois chamados polas contratas, mentres que Telefónica chama a persoal propio para exercer de reventa folgas. A administración do Partido Popular, fiel ao seu rol subsidiario a multinacional, non se preocupa nin o máis mínimo por garantir o dereito á folga, nin por fomentar un marco de resolución do conflito. Esa ausencia do goberno galego nun conflito que aquí, en Galiza, chegou a durar mes e medio e que, ademais, con unha importante afectación aos usuarios e aos administrados, porque houve averías que tardaron moitísimo tempo en repararse, e ademais cuestións que a autoridade gubernativa ten competencias, porque estamos falando de que as telecomunicacións son servicios esenciais para a comunidade, as liñas telefónicas ou de internet, aquí houve polígonos que estiveron sin servicio durante non sei canto tempo, houve concellos na comarca de Ferrol nas que o propio alcalde saía a prensa para denunciar o problema de falta de que non se estaba reparando as averías e que tiña o concello, mesmo o concello como entidade administrativa, sin servicio telefónico e que non pasaba nada. Quedou sin servicio durante moitísimos días en centros de traballo, empresas, incluso algún hospital, a factoría Citroën. Todo eso se deu por a circunstancia de que non había mantenimento, non había actividade, había un cese e logo hubo a maiores pues un conflito que daba como resultado eso. E aquí a Consellería de Traballo, que non reclamamos unha intervención porque había un conflito e é obligatorio abrir unha mesa de negociación, obligatorio por lei, a Consellería de Traballo non respondeu, nin estuvo, nin apareceu, nin convocou, nin quiso saber nada. Por que? Porque era Telefónica. Telefónica, un gran monstro, unha gran patronal, unha empresa do IBEX, unha empresa que manda dentro do goberno e en todos os gobernos. É unha empresa que decidiu que aquí non se podía abrir unha mesa, nin negociar unha mesa
en xeral, para o conflito que estaba producindo en Galiza. Terrible, pero aí a Consellería de Traballo e a Xunta non cumpliu a lei. UGT e Comisións Obreiras, centrais ausentes da convocatoria inicial e do día a día da folga, chegan a un acordo en Madrid coas contratas na primeira semana de maio, despois de se ter sumado de forma oportunista á loita cunha clara vontade desmobilizadora. Un pacto ao que, por suposto, non se sumará a CIGA. O que foi é facer un paripé con Comisións e UGT principalmente, no que tamén estaban parte das empresas subcontratadas e foi un paripé para intentar deslegitimar a folga. Era un acordo que non foi absolutamente nada, que o único que pretendía era paralizar e desactivar o conflito. Fracasaron. Entonces eso deixou en evidencia unha vez máis, creo que moitísimas, por parte, creo que de moitísimos traballadores que estuveron nesa folga, unha evidencia terrible de que, é dicir, hasta onde eles puderon comprobar e foron damnificados pola política de Comisións e UGT, non? O sea, unha das principais reivindicacións do sector, eliminar estas penalizacións, aquí se pon, insisto, se lle dá carta de legalidade. Isto é unha aberración en calquer sector, non? Ou os puntos baremo, que decíamos que todo o sector estaba de acordo que esa era a nai do año coa que había que rematar, ou non? O cerne do problema. Se acuerda expresamente que los puntos necesarios para alcanzar los incentivos de productividad se reducirán en las empresas en un 6%. O sea, non só non se remata con este sistema dos puntos, sino que ademais se acepta a rebaixa. A resposta que tiveron os propios afiliados de Comisión UGT dentro de Galiza foi realmente exemplar, porque deron ya a espalda ao seu propio sindicato e decidiron seguir secundando a folga que tiña plantexada a CIGA dentro da Galiza, non? E logo, bueno, pois evidentemente hai UGT, bueno, UGT tamén sempre dende o principio recoñeceu que iba a convocar unha folga, cousa que ao final nunca sucedeu, e Comisións igualmente, non? É dicir, en ningún momento foron convocantes de conflicto, o que sí que foron pois convocantes de mesa de entrega, non? A loita en Galiza continuou, sucedéndose as mobilizacións por todo o territorio. Mesmo afiliados dos sindicatos da Concertación continúan na loita facendo caso omiso das súas centrais. A extensión no tempo da folga, 40 días no caso de Montelnor e 50 no caso de Liteica, fixeron necesaria a activación da caixa de resistencia da CIGA e da venda de bonos axuda para paliar a difícil situación económica na que estaban a ficar moitos dos traballadores. Finalmente, diferentes acordos parciais coas contratas poñen luz ao final do túnel sen que os traballadores se dobregasen en ningún momento nunha folga con todos os elementos na súa contra. A folga é unha folga de casi 2 meses, faiche moitas feridas. Te levantas todos os días e che doi a cabeza pola mañá porque non estás a ingresar diñeiro, tes moitos problemas e nunca acabas de ver unha salida do túnel. Ao día de hoxe, non sei se todavía porque o tema está fresco, é certo que a empresa máis ou menos ora está se comportando, entón, pois, bueno, vas collendo outra vez a tranquilidade, a dinámica do día a día, vas a traballar contento, e esperemos que isto siga mellorando, e non solamente para o personal de Liteiga, sino para as contratas. Temos compañeros que estaban noutras contratas que non lle estaban a aplicar o convenio de metal, sino outros máis baixos. Conseguimos que lle apliquen o convenio que lle corresponde, que é do metal. O sea, conseguimos melloras non solamente para nós, sino para outros compañeiros que estaban en contratas, que traballan para Liteica,
eso, pues quieras que non, pues dir, bueno, xa puxe un pequeno grau de area. Isto trata-se de ir así, pouco a pouco, hasta facer unha morea. Con respecto a xornada laboral, conseguimos regularizala, conseguimos que nos paguen os desplazamientos cando xaxa, as dietas, antes tiñamos que pagalas do noso bolsillo, o coste do teléfono, que era un servicio que dábamos para a propia empresa, tiñamos que pagalo nós ou costealo nós, o gasoil dos desplazamentos das furgonetas non lo tiñamos que pagar nós. A ver, penso que hemos conseguido bastantes cousas que levamos moitos anos que non dábamos avanzado nada, por lo menos. Que nos quedan cousas, sí, nos quedan cousas, pero bueno, aí estamos loitando. Eu creo que realmente sí que se conseguiron cousas básicas do que se pedía, como o cumplimento do convenio colectivo, respecto dos salarios e respecto do tamén da xornada. Os resultados temos que mirar a largo plazo. A corto prazo ganamos cousas, ¿no? Non se paga o gasóleo, xa pagan as dietas, pero non as pagan a un certo sector, ¿no? Porque se vamos a subcontratas volvemos a estar no mismo, ¿no? Os chavales volven a ter medo, volven a traballar sin pagando o gasóleo, volven a traballar pagando o móvil, volven a traballar pagando as dietas. Entonces eles intentan romper por aí, entonces temos que loitar para que esta xente, sobre todo a xente que vende tras nosa, quede regularizado tamén, ¿no? Nos máis ou menos vamos regularizando. Nese acordo se implicaba todas as empresas que traballaban para Montelnor aquí, absolutamente todas. Todas estaban obrigadas a cumplir ese acordo de maneira estricta. Sin embargo, a partir de determinado momento, traballadores que quedaron fora, en esas empresas novas que volveron a ser contratadas, donde nós xa non somos capaces de controlar, non somos capaces de facer que se cumpla ese acordo que se asinou, pois non colaboran, é dicir, os traballadores están traballando en unhas condicións moi parecidas a como estaban antes. Esas subcontratas desta contrata. Sin embargo, a un nivel determinado, dentro do que é o propio Montelnor, aí sí que se está respetando o convenio. Sin embargo, hai outros conflitos ainda pendientes por resolver, que son determinadas cuestións de categorías, determinadas cuestións relacionadas coa productividade, pero, como sempre no mundo do traballo, nunca se acaba, é algo constante e permanente, e se está decidindo todos os días o que vai a ser o futuro das condicións de traballo. Por parte de Telefónica, así, por canales extraoficiales, din que sí que a folga, non só aquí en Galiza, sino no resto do Estado, que lle afectou moito, incluso a imaxe, non? Creo que Telefónica ahora mismo pues, ten certo medo de que se volva a reproducir isto, porque evidentemente dálle unha imaxe moi mala, aparte que, claro, que son clientes de Telefónica sempre se basa un pouco na calidad dos seus servicios, en ter unha asistencia técnica que nestes meses, casi dous meses que hubo de folga, pues, labrouse unha mala imaxe. Unha vez rematada a folga, a empresa obliga a todos os traballadores a deixar a furgoneta. Co cual, ábrese un nobre frente, porque era algo que non estaba na folga, nunca se falou dese tema, é un tema que nadie ni supoñía, nin creía que podía haber esa represalia. E máis, nunca se falou, nin nas reunións, o tema da furgoneta era algo, sempre se levou a furgoneta cada unha a súa casa, sempre foi de toda a vida así, sempre se traballou así. O primeiro día que chegamos de folga obligan a todo o mundo a deixar a furgoneta na nave. Cos prexuizos que iso supón, porque moita xente non é da zona onde está a nave. Me refiro a onde ten a sede. Xente que vive a 100, 100 e pico kilómetros. Co cual os prexuizos son bastante serios. Co cual obligounos a tomar pues, unha determinación de denunciar por modificacións das condicións de traballo. Xuizos que fomos gañando, que saíron todos os que se puxeron, gañámoslos todos. O primeiro asalto do conflito coas contratas de Telefónica, que continúa en certa medida latente, puxo de relevo a necesidade dunha central sindical forte, organizada e cohesionada para poder defender con eficacia os dereitos da nosa clase ante un contexto cada vez máis ameazante. Na Galiza, esa central é a CIGA. O único sindicato que nos apoiou foi a CIGA, realmente.
Os outros sindicatos hoxe en día están comprados pola patronal. Iniciar unha folga con eles é imposible. Tratar de convencelos é imposible. A única maneira é polos traballadores. Digamos, tratar de convencer os traballadores que a única maneira de poder conseguir algo é estando unidos. Neste caso, como noutros casos que tuvemos aquí recentemente, como pode ser a folga de Urbaser, daqui de Lugo, que tamén foi un conflito moi duro, pois todo o mundo puido ver que sí que vale para algo estes conflitos. E, de feito, é necesario. Non é que valga ou non, é que, chegado a certos puntos, é a única ferramenta que temos os traballadores para conseguir as nosas reivindicacións. Foi o único que nos apoiou a nós e incluso a xente que estaba afiliada ás outras UGT, a comisións, ¿no?, que quedaron tirados. Então, a CIGA foi que lle botou o único sindicato que lle botou a man a esa xente. ¿No? Vale. E a nós, desde sempre, foi o único sindicato que se preocupou por nós, que viu a falar con nós, que estuvo sempre na folga metido. E as outras, nin comisións, nin UGT, nin, non apareceron por ningún lado, non saben de que vai isto. Creo que parece que non lle interesa moito. Eu diría ya calquera. Se non loitas, nunca vas a ter nada na vida. Ti se non traballas, non vas a ter ningún salario. Pois é o mesmo. Ti para ter un salario tens que ir a traballar, non? Pois, se queres ter ese salario, pois tens que loitar por ele. Entón, mellorar na organización e mellorar na consolidación do proxecto sindical como é a CIGA, que gañou neste sector con este conflito, gañamos presencia, evidentemente, ainda que o resultado non fora todo exitoso que queríamos, para a seguinte vamos a estar mellor. Igual que neste conflito, xa sacamos algo máis que no anterior. Cando se deu aquela folga que xa durara 3 semanas de Liceica na provincia da Coruña e que non conseguíramos nada. Pois agora non foron 3 semanas, foi 1 mes e medio. Algo conseguimos. Bien? Algo conseguimos. Para a próxima, eles tamén o saben, as empresas tamén o saben, para a próxima algo máis conseguiremos.